Entón, comezamos ca resolución do examen de xuño 2006. Entón, como vos decía antes, tendes o PDF na entrada do blog e accededes ao examen e as solucións. Pero o importante é que vos diga eu como hai que escribilo, como hai que facelo na SABAU ou nun examen. Entón, hai unha representación esquemática da estrutura da membrana plasmática segundo o modelo do mosaico fluido, poñendo nome a todos os componentes. Bueno, pois aquí o que tedes que facer é coller un bolígrafo e empezar a escribir a bicapa de fosfolípidos. Sabedes, unha línea cun círculo para indicar nesa bicapa de fosfolípidos que ten carácter anfipático e a continuación podes as dúas capas de fosfolípidos e colledes e pondes as proteínas. Lembrade que as proteínas na membrana podían estar a distintos niveis. Podían estar moi metidas na membrana, chamanse intrínsecas, ou poden estar pois máis exteriores, non? Ou extrínsecas. O que é importante é que no voso dibuixo tamén sinaledes en que parte queredes debuxar os azúcares. Sempre están na parte externa, chamase glicocalis. E eses azúcares poden estar unidos a lípidos ou unidos a proteínas. Entonces, por exemplo, eu, aquí estou pondo nun papel 4 garabatos, non sei se vos os vedes. Entonces, estou representando nestas líneas así serían os fosfolípidos. A proteína que estou pintando está cruzando. Eu puxen no meu debuxo os azúcares na parte de abaixo. Entón, eso sería o exterior da membrana, vale? Entón, o que tedes agora é que escribir o nome de cada cousa. Bicapa de fosfolípidos, azúcares ou glicocalis e proteínas, vale? Algo sinxelo, que indique que máis ou menos sabedes cales son os componentes da membrana. Ben, tamén podedes situar unhas como lunares, como unhas pintiñas, que serían o colesterol, vale? Entonces, se eu teño que pôr os nomes, poría colesterol, pero ponde entre paréntesis que solo nas células animais. A bicapa de fosfolípidos, e despois o glicocalis, que é o azúcar que está na parte externa e as proteínas. Ben, pasamos á seguinte cuestión. Explica os tipos de mecanismos de transporte que hai a través da membrana plasmática. Esta pregunta é moi importante, Podedes ir á teoría e repasala, pero vou vos facer agora un esquema. Mirade, a función fundamental da membrana é o transporte. Entón, podemos ter transporte de moléculas pequenas, que pode ser a favor de gradiente ou en contra de gradiente. A favor de gradiente, cando van de máis a menos, onde hai máis moléculas, onde hai menos. Non se consume enerxía, porque é a favor de gradiente. E podemos ter difusión simple e difusión facilitada. Entón, a difusión simple que era? Cando moléculas se cuelan, poden atravesar a bicapa de fosfolípidos. Un lípido pequeno, unha molécula apolar, atravesa a bicapa de fosfolípidos. Ou unha molécula pequena como un ión ou a auga que atravesan unha proteína que se chama proteína canal. Estos dous serían difusión simple. Difusión facilitada tamén é sin enerxía, cuidado, é a través de unhas permeasas que fan isto, vale? Axudan o transporte de moléculas, pero é sin enerxía. Eso sería no transporte pasivo, difusión simple e facilitada. No caso da simple, lembrade, os lípidos pequenos, moléculas non polares que cruzan a membrana plasmática, é a auga e os ións que atraviesan as proteínas canal. No caso da difusión facilitada, permeasas que axudan a que pasen moléculas un pouquiño máis grandes, que sería, por exemplo, unha glucosa, sin enerxía. No caso do transporte activo é cando se consume enerxía, e aí sería a bomba de sodio e potasio. Lembrade que unha proteína que está nas membranas e que é moi importante na transmisión do impulso nervioso. Cada molécula de enerxía, cada ATP que se consume, expulsa ao exterior 3 sodios e introduce 2 potasios. Eso sería o transporte de moléculas pequenas. O de macromoléculas
sería endocitose e exocitose. Que vos lo preguntan ahora. Entonces, no seguinte apartado vos dice, di brevemente que entendes por endocitose e por exocitose. Endocitose é transporte de macromoléculas hacia o interior da célula. Cando entran moléculas sólidas, chamase fagocitosis. Cando entran lípidos, pinocitosis. E exocitosis é cando unha molécula sale do interior da célula ao exterior. Suele estar envolta nunha vesícula, nunha membrana, que se fusiona á membrana da célula e despois rómpese e libera a molécula. Normalmente, a endocitosis acorta a longitude da membrana e a exocitosis a alarga. Entón, suelen estar compensados con estes movimentos. Vamos ao seguinte bloque. Entón, nos dice que na célula eucariota que relacionemos o retículo endoplasmático rugoso, o aparello de Golgi, as vesículas de secreción e os lisosomas. Entón, aquí un pouco vamos a pensar, porque se pregunta a función de todos. Todos sabedes que o retículo endoplasmático e o aparello de Golgi actúan conectados, non? O retículo endoplasmático é un sistema de membranas que pode ter ribosomas adheridos ou non. Se os ten, chamase rugoso, e se non os ten, liso. E nos dous casos o que fan é sintetizar, fabricar moléculas. O rugoso sintetiza proteínas e o liso sintetiza lípidos. Que vai a pasar? Que os produtos fabricados no retículo van a pasar ás vesículas do aparello de Golgi, que vai a haber vesículas de transición, dictiosoma e vesículas de secreción. As vesículas de transición, aquí non nos fala delas, non nos pregunta, pero sabemos que existen antes do dictiosoma, entre o retículo e o aparello de Golgi. Que vai a facer o aparello de Golgi? Pois completar a síntesis dos compostos fabricados no retículo e dirixirlos ao exterior da célula. As vesículas de secreción son as que conteñen eses produtos que os van a fusionar á membrana da célula para expulsalos ao exterior. Que pasa? Que ahora aquí me fala dos lisosomas. Pois o lisosoma sería unha vesícula de secreción. É un orgánulo que só hai nas células animais que ten función digestiva e que os lisosomas se orixinan aquí. Por un lado, as enzimas que teñen no seu interior son proteínas fabricadas no retículo endoplasmático rugoso. E a vesícula que forma o lisosoma é unha vesícula de secreción do aparello de Golgi. Entón, a relación é relacionar a orixe do lisosoma co aparello de Golgi e co retículo. Estamos? Isto é algo novedoso, porque normalmente soen preguntar retículo e aparello de Golgi, pero se che preguntan os lisosomas é porque queren que lle fales da súa orixe, aunque sabedes que a función dos lisosomas é a digestión celular. Na seguinte cuestión, vamos a rememorar que era o ciclo celular. O ciclo celular é a vida dunha célula. E a vida dunha célula é prepararse para dividirse e dividirse. Cando se está preparando se chama interfase e abarca o período G1, S, G2, e cando se divide e reparte os cromosomas é a mitose ou meiose. Entón, como vos pide que fagades unha representación gráfica, tendes que facer un círculo. En ese círculo tendes que escribir casi todo é interfase, G1, S e G2, e deixades un trozo máis pequeno para a división celular. Que pasaba en cada unha das fases? Na fase G1, transcripción de xenes para poder despois formar proteínas e que a célula poda crecer antes de dividirse. Fase S, moi importante, replicación, duplicación do ADN. Fase G2, se transcriben xenes para formar proteínas que axuden na división. E, por último, a división ou reparto dos cromosomas. Vale? Na seguinte, na 3, esta é a terceira avaliación. Define antígeno e anticorpo. Hai algunhas persoas que están aprobadas e que non van a Sabao, que tamén me teñen que mandar isto, é o caso de Carlos, pero hai algún máis. Entón, que non o están facendo.
Entón, por exemplo, hoxe hai xente que non entrou na clase que se justificou conmigo, como é o caso de Gemma, pero hai outras persoas que deben de pensar que xa teñen todo aprobado. Entonces, é certo que estamos para axudarvos, pero o curso ainda non rematou, ainda non está desavaliados, entonces non podemos desconectarnos das materias. Entonces, que é un antíxeno? É unha sustancia extraña que, unha vez que entra no noso corpo, é capaz de activar unha resposta defensiva. Que é un anticorpo? Unha proteína, non digades sustancia, é unha proteína específica. Sabemos seguro que é unha proteína específica fabricada polos linfocitos B. Cando se fabrica? Ante a presencia do antíxeno. Que diferencia hai entre a resposta humoral e a celular? Pois a humoral é a que levan a cabo os linfocitos B cando recoñecen as sustancias extrañas e liberan inmunoglobulinas ou anticorpos, mentras que a inmunidade celular é a que levan a cabo os linfocitos T cando recoñecen células extrañas, as identifican e as eliminan. Cita 3 funcións que desempeñan os lípidos nos organismos. Bueno, pois pensades un pouco nos tipos de lípidos que coñecedes e xa vos van a sair das funcións. Ao mellor non te acordas directamente dunha pregunta onde explicaran as funcións, pero tú dices, as grasas son lípidos, sí. E que función teñen? Enerxética. Pois mira, aí xa tes unha función. Función enerxética, unha. Outra función, non falaste fai un rato dos fosfolípidos que formaban as membranas? Pois aí xa tes a función estrutural, formar as membranas. Non pensamos, por exemplo, nas ceras, por exemplo. Que fan as ceras? Función protectora. Xa dixeste de estrés. Enerxética, estrutural e protectora. E hai máis, se pensades no colesterol, precursor de compostos, etc. Que diferencia hai entre un lípido saponificable e outro non saponificable? Que fácil, verdad? O saponificable podía formar xabóns e levaba na súa estructura química ácidos graxos. O non saponificable non pode formar xabón e non está formado de ácidos graxos. Que diferencia hai entre un ácido graxo saturado e outro non saturado? O ácido graxo saturado leva enlaces simples. Acordádevos, empeza por ese saturado, enlaces simples, e de feito van a formar grasas sólidas. E o non saturado está formado por dobles ou triples enlaces. Agora tendes un problema de xenética que tamén é da terceira, que é moi sinxelo. Vos fala das sementes, da cor das sementes. Di, unha planta de chícharo que é o guisante dunha liña pura de sementes amarelas e lisas con outra liña pura de sementes verdes e rugosas. Se a cor amarela é dominante sobre a verde e o liso domina sobre o rugoso, indica, bueno, se tens que cruzar dúas liñas puras, amarilla e lisa, unha vez que tomas os datos, tens que pôr a grande, L grande, L grande. E a verde rugosa, pois a pequena, L pequena. Polo tanto, aí, para F1, só tes un gameto de cara. Da amarilla e lisa, o gameto sería a grande, L grande, e da verde rugosa, o gameto sería a pequena, L pequena. O xuntas e che dá toda F1, a grande, a pequena, L grande, L pequena. É dicir, toda F1, amarilla e lisa e heterocigota para os dous caracteres. Estamos? Da F2 non che pide que fagas todo, pero che pide que fagas os gametos. Entón, se ledes o problema, se dice como será fenotípica e xenotípicamente a F1, xa vos lo dixe, heterocigota, amarilla e lisa, e os dice os gametos se tes que cruzar a dous da F1. Entón, tes que pôr a grande e a pequena, L grande, L pequena, e facer eses gametos. Os que terías que, ao cruzar dous deses. Que gametos serían? A ver, a grande e a pequena, L grande, L pequena, que gametos nos darían? Chicos, se tendes que facer os gametos, bueno, está ao revés, a grande, a pequena, L grande, L pequena, que tedes que facer? Unha A cunha L, a grande con L grande, a grande con L pequena, a pequena con L grande e a pequena con L pequena. Eses son os gametos. Estamos? Sí.
Sí ou non? Sí. Sabedes facer? Vale. Quintela, aproveito para decirche, tú conectaste sempre nas clases, pero mándame os exames tamén resoltos, vale? Vale. Vamos a facer agora o máis importante do setembro de 2006. Entón, temos aquí. Este é moi fácil, este examen. Sin embargo, o de 2007 é moi difícil. Ou no gravar o explico mañá, pero este era moi sincero. Indica e explica cales son os niveis estruturais que pode alcanzar unha proteína. Primaria, secundaria, terciaria e cuaternaria. Que tipos de enlaces mantén cada un deses niveis? A primaria, enlaces peptídicos. A secundaria, pontes de hidróxeno. A terciaria, pontes de disulfuro, pontes de hidróxeno, atracciones iónicas, un montón deles. Pero, sobre todo, na terciaria, sinalade os pontes disulfuro, que é o típico enlace que tamén puñamos cando explicamos a estructura dun anticorpo. Os acordades? Que había que pôr 4 cadeas en forma de Y. Bueno, pois ten estrutura terciaria. En a cuaternaria, enlaces débiles. Outra pregunta. En que consiste a desnaturalización dunha proteína? E cales son as súas consecuencias? Mirade, a desnaturalización é cando unha proteína perde a estructura. Cando as condicións cambian, se rompen os enlaces e perde a súa estructura, polo tanto, deixa de funcionar. É indispensable que unha proteína teña a estructura acorde a ela para poder funcionar. Eso chamase conformación nativa, a estructura a que unha proteína actúa. Que axentes poden desnaturalizar? Bueno, pois axentes químicos ou físicos. Un cambio de temperatura, un cambio de concentración, un cambio de pH, pode levar a que se perda esa estructura. Lembrade cando falábamos de que se un neno tiña febre ou calquer persoa pode ser peligroso, porque un cambio de temperatura pode levar a desnaturalización proteica. Aquí non vos lo pregunta, pero digo eu, que outra molécula importante se pode desnaturalizar? Contestádeme. A parte das proteínas. Más o menos. Non oigo nada. Non os oigo. O ADN, vale? Tamén se pode desnaturalizar. Bueno, no seguinte bloque. A D-glucosa é unha aldohexosa. Explica que significa este término. Bueno, pois, D-glucosa é unha aldohexosa. Que significa eso? Pois que é un azúcar de 6 carbonos e que ten o grupo aldehido. Estamos? Lembrade que os monosacáridos podían ser levar o aldehido ou ser cetosas, aldosas ou cetosas. Pois unha aldohexosa leva o grupo funcional carbonilo, que C, doble enlace con el oxígeno, no carbono 1, e ten 6 carbonos. Cal é a importancia bioquímica da glucosa? Por que é importante a glucosa? Porque é constituyente do resto dos azúcares, de moitos disacáridos e de moitos polisacáridos. Pensade, a celulosa está formada de glucosa, o almidón está formado de glucosa, o glicóxeno está formado de glucosa. Que diferencia hai entre D e L? Pois mirade, D e L son isómeros que se diferencian por a posición do penúltimo OH. No caso D está en Fischer á dereita, e no caso L está en Fischer á esquerda. Alfa e beta de glucopiranosa, que diferencia hai en eso? Cando cicla a glucosa, faino en pirano. Si ten OH para baixo é alfa, e si ten OH para arriba é beta. Seguinte, enumera os componentes dunha molécula de ADN. A ver, de que está formado? De nucleótidos, de desoxirribonucleótidos. Cada nucleótido de que está formado? Pois de desoxirribosa, de H3PO4 e de bases nitrosenadas, adenina, guanina, citosina e timina. Que diferencias hai en ADN e ARN en canto a composición? Pois o ARN non leva desoxirribosa, leva ribosa. Non leva timina e leva uracilo. Esas son as diferencias fundamentais. En canto a súa estructura e a función, que pasa aí? O ADN que estructura ten? A doble hélice, non? Dúas cadeas antiparalelas, complementarias, destrógidas, helicoidais, plectonímicas, mentras que o ARN é monocatenario, só ten unha fila de nucleótidos. En canto á función,
O ADN, replicación e transcripción no núcleo. E o ARN, cal é a función? A síntese de proteínas, a traducción. En que lugar da célula eucariota se realiza a glicolise? Pois no citoplasma. A glucolise é cando se queima, cando se cataboliza a glucosa no citoplasma. Cal é a molécula de partida? A glucosa. Que produto se forma? NADH, ácido pirúvico, son coenzima reducido e ácido pirúvico, e ATP. Cal é as diferencias en canto ao destino destes produtos en condicións aeróbicas e anaeróbicas? A ver, se hai oxígeno en condicións aeróbicas, o ácido pirúvico onde vai? A mitocondria. E ali sufre ciclo de Krebs, cadea respiratoria e fosforilación oxidativa. Pero se non hai oxígeno, o ácido pirúvico se cataboliza de xeito incompleto no citoplasma a través da fermentación. Outra pregunta, da terceira. Que son os prións? Pois son glucoproteínas, son moléculas que teñen capacidade infecciosa. Sin ser microorganismos, poden causar enfermidades. Cal é a súa composición química? Xa o dixen, glucoproteínas. Son responsables de producir algunha enfermidade que coñezas? O mal das vacas locas, que chamase encefalopatía esponxiforme. Vale? Xa está explicado. Explica as diferencias que pode ter para un organismo pluricelular unha mutación nun gameto ou nunha célula somática. Quen mo conta? Que é moi fácil. Alguén o dice? Mirade, en un gameto, en un gameto se sigue, la mutación se sigue, ¿sabes? Con los descendientes y la somática no. Vale, nun gameto transmítese os fillos. En unha célula somática non se poder dar. Estamos? Bueno, con isto rematamos a explicación de hoxe. ¿Qué composición química tenían los prións? Pois son glucoproteínas, que poden actuar infectando, ten un carácter infeccioso, sobre todo a nivel neuronal, o que pasa ca encefalopatía esponxiforme das vacas tolas, vale? Bueno, rematamos entonces, vou a deixar de gravar.